Eu vin hoxe coa idea de falar en galego. Caramba! Porque na miña mocidade estive moitas veces na Galicia, lín moitos libros galegos, moita literatura, que ten moita música. Quero explicar a historia de nós, o que significa nós para mí, porque eu esqueceu o galego. En Barcelona non perdón. Eu esqueceu o galego, en Barcelona non tiña ninguén con quen falar en galego, mas o feito de ler cada día nós, empecé a lembrar as palabras, empecé a lembrar a maneira de falar e pensei que hoxe sería unha especie de homenaxe a nós intentar falar un galego un pouco non ortodoxo. Porque probablemente o que pasou comigo pasa a moita xente. Se tú non teñes a lingua no día a día, se tú non podes ler en galego, a lingua desaparece, esqueces a lingua. Para mí, nós é un don. Eu quero agradecer ese don. Intentaré de facerlo. Eu penso... Os tres xornais temos moitas cosas en común, isto é certo. Eu penso que temos unha mesma idea do xornalismo, a idea que o xornalismo é un proxecto vivo para a sociedade, a idea de combate. Albert Camus sempre dicía que o xornalismo era un combate diario pola sociedade. Somos medios progresistas, somos medios que queremos os nosos países ceibes, que respetamos os leitores, que gostamos de facer bon xornalismo, de escribir ben. Todo isto é o mismo en Berria, en nós en Vilaweb, mas Vilaweb é diferente noutras cousas. Eu penso en dos cousas que poden facer parte do debate. Unha é a tecnoloxía. Nós nacemos como un diario digital no 1995, que a prehistoria. Google non existía antes da prehistoria, e non temos papel, non temos a responsabilidade de facer o papel, mas non temos outras cousas diferentes, traballamos 24 horas, 7 días a la semana, buscamos desde o principio, nuestro traballo foi buscar como facer xornalismo na rede. Hoxe máis ou menos todo o mundo sabe como facer xornalismo na rede, pero non foi fácil de inventar o xornalismo na rede. E depois é verdade tamén que a realidade dos nosos países é diferente. A Cataluña, no noso país a realidade é diferente nas diferentes rexións, pero en Andorra a realidade é perfecta, só hai medios en catalán. Na Cataluña é verdade que a situación é moi diferente, porque, por exemplo, os dos grandes medios tradicionais, os legacy media, La Vanguardia e o Periódico, fan dous edicións diferentes, en catalán e en castelán, mas venden máis en catalán que en castelán. Imaginad a Voz de Galicia vendendo máis en galego que en castelán, por exemplo. E os dos outros diarios grandes, Ara en papel, Ara e El Punt Avui, son en catalán solamente. É moi diferente esta situación, porque nós non temos a responsabilidade de ser o único xornal na lingua do país, que é unha grande responsabilidade para nós e para Berría. Nós podemos pensar o noso papel na estructura dos medios cataláns con moita máis liberdade que vos, porque vos tenéis a obrigación de facer cousas que en outros países fan diarios, fan xornais diferentes, non só un xornal. Mas creo que os problemas no futuro máis inmediato van a ser os mesmos. Esta é a miña reflexión final. Eu penso que vamos a ir a unha situación moi difícil polo algoritmo,
polas redes sociais e o algoritmo que va a afectar os medios en papel, os medios digitais. Cada vez é máis difícil chegar ás persoas porque Facebook, Twitter puxéronse no medio e dificultan cada día máis a chegada da xente aos nosos medios. Este é un debate que agora coa Elon Musk mercou Twitter, pasarán moitas cousas nos próximos anos nesta situación, e hai xornais que decidieron de convertirse en medios algorítmicos que non traballan pensando no xornalismo ou os intereses dos leitores, mais os intereses das máquinas. E isto vai ser un problema para todos nós, e será o mesmo problema con papel ou sen papel. Un segundo problema para mí tamén difícil é a politización extrema dos medios. Na Cataluña isto pasou co proceso de independencia, está pasando aínda máis hoxe. Moitos medios que son moi dependentes do poder político, e a aparición, o xurdimento, máis unha vez, do xornalismo de partido. Do xornalismo de partido no pior senso da palabra. Un xornalismo que non busca a verdade, que non busca reflexar o que pasa no día a día, máis que ten as consignas. A atmósfera, cando este tipo de xornalismo é importante, porque os partidos ten moito interés nestas cosas, como as empresas, os bancos, que decías tú, a atmósfera tornase irrespirable. É moi difícil facer xornalismo, facer un xornalismo honrado, un xornalismo honesto, cando os outros medios son voceiros da política e voceiros da posicións que están fixadas non por os xornalistas, mas por os políticos. Vimos de historias distintas, compartimos moitas cosas, e eu penso que compartimos tamén a preocupación polos problemas do futuro, e espero que traballaremos moitos máis anos conxuntamente a loitar por o xornalismo, por a lingua e por o país.